Son Saleta González, asesora do Departamento de Formación, Innovación e Internacionalización do CAFE. Hola, son Conchi Fernández, asesora de formación no departamento Aula Nova. Hola, son Diana Pastoriza, asesora no departamento de Formación, Innovación e Internacionalización. Hola, son Alicia Izaguirre, asesora do departamento de Linguas. No mundo educativo é moi importante ter unha visión caleidoscópica, tendo a capacidade na túa ollada de darlle a volta a ese caleidoscopio interior onde xiras os cristaliños facendo que a túa visión xa non siga sendo a mesma. Cambia, transfórmase e énchese de cor. Por iso, a letra C sempre está presente en olladas, en todas as nosas etapas. Conectar, concibir, crear, compartir e comunicar. Pois no Departamento de Innovación levábamos un tempo buscando un proceso de colaboración virtual que fose sostido, mediado por TICs, facilitado e que ademais fomentase a comprensión mutua o tempo que desenvolvese competencias e que fose dirixido polo alumnado. Por que? Pois para crear dinámicas eficientes e estruturadas para abordar actividades e proxectos en equipos que pudesen despois trasladarse aos claustros e ás aulas. Tiñamos perfilada unha proposta con obxectivos e temáticas, pero faltábanos o formato. Entón, tivemos a sorte de poder participar nunha formación chamada La Escuela lo Primero, realizada pola Fundación Cotec, na que tentamos atopar solucións a dous retos formando parte dun equipo de docentes repartidos por toda España. E fomos quen de conseguilo. Neste tempo distópico, pareceunos que sería moi importante trasladar esta formación ao profesorado de Galicia, polo que fixemos bastantes adaptacións sobre o formato orixinal, pero mantivemos as sesións de traballo en grupo colaborativo na rede, empregando videochamadas e unha aula virtual de apoio para a documentación. A nosa idea é aportar axuda aos docentes. Por iso, despois dunha boa tormenta de ideas e de desbotar temáticas complicadas, reducimos a 3 o número de retos. Só son 3, pero son verdadeiramente importantes na escola. O desenvolvemento de proxectos interdisciplinares, saber dar e recibir feedback e a avaliación como parte da aprendizaxe. Escollemos dúas que casaban á perfección coas nosas ideas e coa situación na educación e pertencen ao Pantón 2021. O gris Ultimate Grey, que representa esa parte menos alegre do impacto da COVID-19 nas nosas aulas, e o amarelo, o Yellow Illumination, que é unha cor brillante e chea de enerxía. A combinación das dúas aporta optimismo, forza, que é xusto o que nos precisábamos. Cando remata La Escuela lo Primero, xorden as primeiras propostas para facer unha actividade baseada nela. Propoñémolo a varias persoas do CAFI e aceptan 4, facemos unha sesión de práctica activa e 2 persoas deciden continuar. Como bo equipo, cómpre incorporar perfis diversos, diferentes e complementarios con experiencias no traballo conxunto, aportando enerxía, ilusión e moitas ganas de facer novas propostas dentro da rede de formación. En todo momento, o traballo é horizontal. As persoas que tiñan participado en Cotec aportaron a visión crítica da experiencia e as que non, a súa ollada fresca, anticipando posibles dificultades e obstáculos. En definitiva, foi unha estupenda combinación. Dentro do equipo tivemos moi claro que precisábamos repartir as tarefas, tanto na preparación dos materiais, como na planificación das sesións, a localización de recursos complementarios, o acompañamento dos grupos, a dinamización en redes sociais, así como o manexo da parte técnica. Todas fomos rotando os roles, realizando diferentes tarefas para deste modo engadir riqueza e variedade ao proceso o acompañamento. A motivación sostense se se mantén un pouco de misterio e se vai desvelando a información de forma paulatina. Daquela, decidimos que sería bo que elixisen o reto segundo a súa preferencia, pero que non souberan moi ben que ían facer, indicándolle só que tiveran presente que ían ter que traballar en equipo para solucionar retos, cun deseño atractivo e cunhas sesións cheas de actividade moi participativas. Foi importante
de cara ao éxito o que todos e todas aportaron abordando ese traballo en grupo cunha mirada aberta e cunha escoita activa. Gústanos o nome de facilitadoras, porque sempre tivemos moi presente que realmente os e as protagonistas da actividade era o profesorado que participaba na mesma. Esta tarefa de facilitación foi intensa, tratábamos de axudarlles en todo momento, pero sen estorbar, deixándolles espazo para que poideran debater antes de solucionar as súas dúbidas dentro do equipo. Iso implicou moitas veces proporcionarnos apoio entre nós mesmas, debater, tomar decisións en tempo real, dependendo un pouco dos desafíos que cada grupo estivese enfrontando en cada momento. Tivemos que modificar os tempos, houve que guiar o mellor o proceso en un momento determinado, facilitar algunha explicación rápida, etc. Outra idea importante en Olladas era que os grupos foran multidisciplinares, misturando varios niveis educativos e materias, canto máis diferentes, mellor, e que non se coñecesen anteriormente. Valoramos as posibles solucións no caso de que algún grupo puidese experimentar baixas. Tanto as presentacións como os cadernos de traballo eran documentos dixitais en Google Drive que permitían unha colaboración e unha edición en tempo real de xeito síncrono, algo imprescindible nunha formación como esta. Nun cartafol compartido tiñamos a documentación dos 6 equipos. Na nosa visión, deseñamos 5 días de co-creación empregando 3 horas en cada sesión. Era un día pola semana de tarde ou sábado pola mañá. A estrutura da sesión era sempre en 3 fases. Unha primeira de quecemento como gran grupo e repaso do que se ia facer nesa sesión, traballo en equipo e, por último, despedida como gran grupo de novo, engadindo unha parte máis persoal e informal, unha canción, un filme. Como en toda práctica educativa, a observación entre iguais resulta imprescindible e sumamente enriquecedora. Por iso tivemos varios invitados e invitadas que achegaron outra ollada diferente a nosa e a dos e das participantes. Contamos cunha xornalista, un asesor externo experto en temas dixitais, unha docente en activo e unha compañeira asesora doutro departamento do CACE. Todos eles incorporábanse aos grupos de traballo e asistían expectantes ao que sucedía comprobando o proceso. Sen dúbida, serviulles de inspiración para o seu propio traballo e o feedback que nos proporcionaron a nós foi tamén moi valioso. Por outra banda, os equipos co mesmo reto tiveron tamén a posibilidade de valorar o traballo desenvolto por cada un deles nunha das sesións de olladas, o que lles permitiu dar un feedback constructivo ás persoas integrantes do outro equipo sobre como ía avanzando cada un dos prototipos, facéndolles ver aqueles aspectos que non estaban claramente definidos ou que precisaban dun enfoque diferente ao que se lle dera até o momento. Todo saíu moi ben, pero precisábamos dunha información que permitira a documentación e as propostas de mellora para o desenvolvemento da actividade no futuro. Por iso, ademais da enquisa que envía FEPROFE, tivemos unha sesión extra, moito máis curta e de carácter informal, para celebrar a consecución dos nosos obxectivos e recibir o feedback dos grupos. Cousas que lles gustaron, aquelas que non, e as múltiples e enriquecedoras aportacións individuais que estes participantes da primeira edición nos fixeron chegar. Temos que agradecer a proxección que tivo a actividade de olladas calidoscópicas na prensa galega. O día 26 de xaneiro publicouse un artigo no Faro de Vigo no suplemento de Faro Educa titulado Obradoiros online moi participativos para docentes. Celina Otero asistiu a unha das xornadas de olladas calidoscópicas e puido ver como se desenvolvía a actividade en primeira persoa. Nas súas palabras, tendo en conta a dificultade para reunirnos debido a restriccións sanitarias, este equipo de formación supón un formato de encontro ideal, no que o profesorado aprende experimentando. O día 26 de xaneiro publicouse un artigo na Voz de Galicia titulado
6 grupos de docentes ensayan 3 nuevas estrategias para renovar las aulas. No que se insistía no interese e utilidade deste tipo de propostas para buscar a innovación nas nosas aulas virtuais. A SEMADE empregouse a rede social Twitter para compartir co resto do profesorado a evolución e desenvolvemento do curso ao longo das sesións, empregando sempre o cancelo olladas caleidoscópicas. Pola nosa parte, seguindo a avaliación que fixemos da primeira edición de olladas caleidoscópicas e as propostas de mellora, así como outras suxestións que nos foron chegando por outras vías, temos perfilada unha segunda edición de olladas para o vindeiro curso. No tocante aos retos, aparte dos 3 formulados na primeira edición, pensamos en incorporar 2 novos que irían dirixidos a 2 colectivos en concreto. Un para o ensino de persoas adultas e outro para profesorado de CRA. Incorporamos estes 2 porque, por unha banda, estamos a organizar o 2º Congreso Nacional de Educación de Persoas Adultas, que terá lugar en febreiro de 2022, e, por outra, o CRA de Rianxo ten en marcha un proxecto Erasmus Plus sobre ensino multigrao e gustaríalles explorar as súas posibilidades. Gustaríanos contar coa colaboración das persoas que participaron na primeira edición e que elas fosen as facilitadoras, porque, claro, o teren experimentado o proceso en primeira persoa serán quen de mellorar o noso traballo. Entón, se vos atraen os retos formulados e vos gusta o traballo en equipo, estamos agardando por vos a que veñades descubrir esta ollada caleidoscópica.